público que temos esta noite, con este talante, con estas ganas de disfrutar, y xuramos por Dios que sodes mellores que as pinas do cel. Gracias. Moitas gracias, Dalí. Moitísimas gracias, hombre, de corazón, a todos ustedes. Queremos que nos permitades darnos las gracias a noso xeito, a nosa maneira. Queremos facelo con música. É como mellor nos sale, porque nos sale do corazón. E queremos dedicarnos a algo moi especial. É algo que nos deu moito traballo. E desde comprender enseguida o porqué. Pero é algo que fixemos con todo o cariño do mundo para dedicar a xente como vos. Queremos darvos así as gracias a nosa maneira. Vamos a facer música dunha banda inmortal, unha banda das máis grandes da historia. Vamos a lembrar a Queen, vamos a lembrar ao gran Freddie Mercury, con cancións desta banda que nos seleccionamos e que lanzamos para dedicarvos esta noche. Amigos e amigas, de verdad, y de todo corazón, y con todo cuidado, moitas gracias, porque temos claro que podemos ser a mellor orquesta do mundo, pero sin o vosso apoio e sin o vosa axuda non seríamos nada. Gracias, gracias.
gracias de todo corazón. Lembrades cuando empezábamos. Lembrades. Eso, vais a una hora y 45 minutos y no se